Esta mesma semana produciuse un incendio nun coche na estrada que une Cambados e a Lanzada. Por sorte, non houbo que lamentar feridos, pero non sempre é así. Hoxe preguntámonos como debemos actuar en caso de detectar un incendio cando estamos ao volante. Cada vez hai máis vehículos nas estradas, maior número de vehículos, maiores riscos. Non estamos exentos dos accidentes, tampouco de que nun momento dado o noso coche arda. Primeiros pasos que debemos dar. Se o vehículo comprobamos, vemos que empeza a botar fume, normalmente suele salir polos pedales ou huecos de ventilación. Parar o vehículo, señalizar a zona, proteger, alertar, proteger a zona para que non se produzca outro accidente máis, a través dos indicativos que hai do rotativo ese que se pon encima do vehículo, protegelo ben, nos colocarnos nunha zona segura. De mínimo 50 metros de distancia do coche. Nos, e se se dá o caso, as persoas que nos acompañen. Seguintes pasos que non debemos facer baixo ningún concepto. Abrir o capó. Se abrimos o capó do vehículo, sea un motor con tracción traseira ou dianteira, non abrir os capós, non abrir o maletero e manter iso cerrado, porque o que estamos facendo é, se abrimos, manter esa combustión, alimentándolle de oxígeno a esa combustión. Intentar apagar. Intentar sofocalo con calquera outro medio, porque non vamos a dar capaces. Nadie leva un extintor no vehículo. O ideal sería, pois, levar un extintor. E ese incendio é fácil apagalo en fase de conato. Normalmente sempre empezar a arder o vehículo no motor. Nin mantas, nin auga, nunca intentar apagar, tampouco volver ao coche. É como cando hai incendio nunha vivenda, non podes retornar a coller algo ao piso, senón xa ao millón xa non volves. E aí pasa igual, porque pode haber unha explosión, pode tirarte para atrás dun airbag, dunha roda cando está ardendo, de gasolina do depósito, etc. E iso pode ocasionar lesións maiores. O vehículo cando empeza a arder, o 99% das veces é sinistro. Por iso compre, máis ca nunca, ter en conta estas recomendacións.